Ai, espera, espera, espera. Gracias. Damas e cabaleiros, o espectáculo está a piques de comezar. Rogámoslles que ocupen as súas localidades e apaguen os seus teléfonos móviles. Desexámoslles que disfruten moito do Coelliño Branco. Ola, nenos! Ola, nenas! Que tal estades? Ben? Comíchedes? Mira que comedes pouco, eh? Mira. Queredes unha mazá? Frítovos un oviño? Tedes cara de delgados, eh? Comedes moi pouco. Mi mariña. Mirade cantos contos. E contaremos algún, non? A ver. Vamos a ver. Balbina, trae a cacharra. Vou, agarde un momentiño. Caramba, pero cambiaches o mandil. Éche bonito, eh? É a tenda de Manoli, non? Bueno, contaremos o conto. E contaremos, que a xente terá cousas que facer. Bueno, a ver. Hai moito, moito tempo, cando os animais aínda falaban, Tachán! había un coelliño branco que foi buscar cores á horta para facer un caldiño. Pero, cando volveu á súa casa, atopou a porta pechada. Que? E petou. Quen é? Son eu, o coelliño branco, que fun buscar cores á horta para facer un caldiño, e cando volvín á miña casa... Pero, agarde un momento, e ti quen es? Eu son a cabra cabresa, e como non marches, sáltoche encima da cabeza. Andando, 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 atopou un boi. Señor boi, sí, son eu, o señor boi. Mira, mira como fago. Ah, pois eu son o coelliño branco que fun buscar cores á horta para facer un caldiño e cando volvín á miña casa, o que non sabes quen estaba. Ai, a cabra cabraza, que me saltou encima e plaf, me esmagaza. Queres vir comigo e axudarme? Eu é que non podo porque estou ocupado, teño cousas que facer e ademais teño un pouco de medo. Ai, non quixo axudarme. Andando, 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 atopou un can. Miau! Ah, quero dicir, guau! Señor can. Sí, son eu, o señor can. Pois eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta para facer un caldiño e cando volvín á miña casa, a que non sabe quen estaba. Ai, a cabra cabresa, que como me vexa, sáltame encima da cabeza. Ui, queres vir comigo e axudarme? Eu é que non podo, porque teño que lamber un oso, teño que perseguir un gato, teño que facer fochancas no xardín do meu amo, xa sabes, cousas de canes, ti non o entenderías. E ademais, teño unha cousa que lle chaman medo. Outro máis que non quere axudarme. Andando, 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 atopou un galo. Hola, coello, que fas por aquí ti soiño? Señor galo, sí, son eu, o galo co peteiro dourado, o galo ca plumaxe mellor peiteada de toda a volta. E ti, que fas aquí? Pois eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta para facer un caldiño e cando volvín á miña casa, ui, o que non sabe quen estaba. Non, sei moitas cousas, pero esa en concreto non a sei. Pois estaba a cabra cabresa, que como me pille, plaf, sáltame encima da cabeza. Queres vir comigo e axudarme? Eu é que non podo. atarefado. Teño que limpar o peteiro, teño que peitear a plumaxe, teño que ir falar cas galiñas. Teño que facer cousas moito máis importantes que contigo. E ademais, teño unha cousa que lle chaman medo. Ei, outro máis que non me axuda. Avoa! Bueno, aguanta un pouco. No, avoa, jolín! Sí, que veña, que queda Oh, é que jodan! Veña, vamos. Ai, vale. Andando, andando, andando. Ai. Cada vez máis triste. Ai. E máis triste. Ai. Atopou unha formiga. Formiga rabiga, formiga rabiga, formiga rabiga. Que che pasa, coello? Ai, oh, é que eu son o coelliño branco. Fun buscar coles á horta para facer un caldiño. E cando volvín á miña casa, sabes quen estaba? Oh, sorpresa, a cabra cabresta, que me salta encima da cabeza e ninguén me quere axudar. Ah, bueno, pois, axúdoche eu. Ti, vasme axudar? Sí, porque non teño medo, non teño medo, non teño medo. O coelliño e a formiga volveron de volta á casa e cando chegaron, petaron na porta. Quen é? Son eu, o coelliño branco outra vez, que fun buscar coles á horta para facer un caldiño e cando volvín á casa estabas ti! E non me deixas entrar. Pero agora non veño solo, eh? Veño cunha amiga, ca formiga, formiga rabiga, formiga rabiga. Así é, cabra. E como non marches desta casa, fora xa barrer. Primeiro aviso. A formiga entrou polo burato da pechadura. Fium. Meteulle unha picada no bandullo á cabra. Ah! Eu son a cabra cabresa e a esta casa non volvo porque non me interesa. A formiga abriulle a porta ao coelliño. Xuntos fixeron un caldiño e a min non me deron nin un pouquiño. Nin a min. Nin a min. E colorín colorado, este conto está rematado. Bárbaro.